Bienvenidos a Enco Televisión, la televisión online de la Escuela de Música de Ortigueira. Boas tardes. Benvidos a esta canle da Escola de Música Concello de Ortigueira, a que chamamos Enco TV. Hoxe é un día moi especial para nós, porque estamos emitindo por vez primeira nun directo. O ano pasado, e durante este verán, fixemos falsos directos, é dicir, fixemos entrevistas, fixemos concertos online, pero era todo, digamos que gravado e despois feito en postproducción. Entón, como digo, por vez primeira, estamos facendo un directo en 3 plataformas, en Facebook, en YouTube e en Twitch, nas nosas canles oficiais. Darvos a benvida a todos os que nos estades seguindo, tanto en directo como despois nos podedes seguir, pois digamos, como vai quedar grabado, en calquer momento, pois vaides poder disfrutar non do programa, digamos, de hoxe que é de presentación, pero, digamos, sí que vades poder disfrutar de moitos programas que iremos, pouquiño a pouco, non vamos a anticipar o que imos facer, pero, ides ver que estamos facendo unha programación dentro das posibilidades que temos, pois, digamos, da pandemia, non? Pois unha programación un pouquiño especial. A intención de hoxe, desde outro día fixemos unhas pruebas, a intención de hoxe é presentarvos esta plataforma, decirvos que se non nos seguides por YouTube, que vos suscribades, porque para nós é moi importante, porque canta máis xente este suscrita na nosa canle, a plataforma ofrécenos máis posibilidades de facer cousas, non? Ofrécenos máis posibilidades de facer concertos en directo, máis tempo para emitir en directo, e, unha serie de ventaxas, digamos, que teñen as canles que siguen, pois, máis de 1000 personas. Despois, tamén decirvos que en Facebook tamén nos podedes seguir, tamén agora temos unha nova páxina, se estabades suscritos na páxina anterior, dicirvos que o cambio se produce un pouco, pois, porque perdimos a administración propia da web, por exemplo, non poderíamos facer na outra páxina de Facebook este directo. Entón, pois, trasladamos toda a actividade da Escola de Música para este novo Facebook, no que sí que nos permite, pois, emitir como estamos facendo ahora en directo. E tamén darlle a benvida a xente que nos sigue por Twitch. Decir que, sobre todo, é a xente máis nova, a xente, pois, de menor idade, pois, nada, non ven tanto televisión, pásanse moitas horas en Twitch. Entón, os rapaces da Escola de Música, pois, sí que nos pediron, olles, que nós tamén queremos estar aí en Enco TV e non só que emitades en YouTube. Entón, para eles, un pouquiño, pois temos esta plataforma en Twitch, que é unha cousa parecida a YouTube, pero feito expresamente, pois, para xente que xoga en línea, e xa digo que para a xuventude, non? Entón, tamén, dentro das novidades, hoxe simplemente presentarvos as novidades, decirvos que temos unhas cantas cousas que ofrecervos novas. Unha é que podedes, por vez primeira, interactuar con nós. É dicir, ahora mesmo en directo, se alguén quere mandarnos unha mensaxe, nos imaginade que estamos facendo un programa, non? Pois de entrevista. Se queredes que lle fagamos unha entrevista a alguén en concreto, que fagamos ese programa, podedes deixar un comentario e ese comentario aparecerá en pantalla. Se algún de vos quere probar e deixarnos un comentario, farémolo ahora. Aparecerá en pantalla, non? Pero, como estaba dicindo, hoxe trátase de facer a presentación desta canle en directo. Espero que vos guste o que vos vou a comentar a continuación. Xa digo que de cara ao verán, pois sí que faremos directos, entrevistas, e xa de cara ao curso que ven, pois unha programación que espero que sea estable, non? Que nos ofrezca, xa que, dentro do malo que nos trouxe esta pandemia, non? Dentro do malo, pois, unhas cousas foi eso de que non podemos interactuar ca xente, non? De estar cerca. Pero, véndolle o lado bon, o único lado bon, é, que descubrimos moitos estas plataformas online e que oxalá que se acabe pronto esta situación na que estamos, digamos que non tan cerca, non? Que temos que emitir, pois, online. Decirvos que sí, que despois de que pase toda esta situación desta Escola de Música, seguiremos usando estas plataformas, porque xa que están aí, pois temos que usalas, non? E servirnos delas. Faremos, se Dios quere, pronto concertos en directo, pero despois tamén ofreceremos en diferido eses concertos, pois, para toda a xente que non poida ir ese día concreto ao concerto. Antes de ofrecervos digamos, as novidades, vamos a
a facer un pequeno tour, non? Pois por os programas que imos a dar. Entón, vamos alá, vou vos decir que programas imos ofrecer en directo. Un chámase A Batuta. E que a Batuta? Bueno, a Batuta é simplemente pois, un programa de actualidade, non? Entón, por exemplo, faremos entrevistas a xente, pois, non só da Escola de Música, senón xa vistas no ano pasado que entrevistamos a presidentes, directivos, incluso a Comisión de Festas de Santa Marta, fixemos aí un especial polas festas, e, bueno, é un programa de actualidade. Faremos, concretamente, pois, tocaremos os temas que sean, pois, nese momento, non? De actualidade, pois, para, non só para a Escola de Música, senón tamén, bueno, a nivel musical no noso pobo. Despois faremos programas de entrevistas, como ben dicía. Programarémonos con tempo, non? Para que todos sepades pois, que día se emitirá a entrevista, e xa digo que calquera persona, a persona que nos entrevistemos, lle pode facer preguntas. Por exemplo, vexo que aquí xa hai comentarios. Está Diego aquí emitindo, dice, está soando o grupo tradicional da ENCO na aula 3, por iso non escoito moi ben, saúdos. Nada, Diego, quere dicir que está escoitando o ensaio do grupo celta, o grupo tradicional. Entón, pois como un exemplo, este mensaje acaba de escribir Diego, dice que, bueno, que está escoitando o programa a través pois, da plataforma, neste caso, de Facebook. Entón, se alguén fixera unha pregunta pois, ao entrevistado, pois leríamola directamente en pantalla. Gracias, Diego, pola tua mensaxe. Que máis programas imos ofrecer? Bueno, a parte da entrevista e a batuta, pois, como ben decía, se Dios quere, oxalá que podamos facer directos de concerto. É dicir, podemos facer un concerto de tocar pois, para a xente que nos sigue no pobo e, a súa vez, bueno, pois, facer este concerto, bueno, pois ofrecelo, digamos, para a xente que nos queira seguir pois, desde toda España e desde Sudamérica ou emigrantes ou toda a xente, pois nada, que queira ter o concerto, disfrutar del. E tamén despois, en diferido, pois a xente que é de Ortigueira, pois que poida tamén, bueno, pois disfrutar del na casa, non? Así tamén unha maneira despois de poder disfrutar do concerto. Que máis imos a ofrecer? Bueno, pois, como hoxe, breve noticias, Ortigueira News, eso quere dicir, bueno, vamos falar hoxe pouco tempo, dicirvos, por exemplo, que novidades temos na escola, bueno, algunha novidade de última hora que sea de interés público, non? Que non sea só da comunidade educativa, que aí temos outras canles de comunicación, como portocaps ou correos electrónicos, pois algo que sea de interés, pois nada, dicímolo aquí en 5 minutos e chega a todo o mundo. Despois tamén, webinar, isto é a idea, xa de cara ao mes de xullo, cara ao mes de verán, non? Que todos os rapaces e alumnado en xeral da Escola de Música, no mes de xullo, pois quere ter clase, non? Pero, digamos, con a clase noutro formato, non? Non é a clase da Escola de Música nese formato presencial, digamos, máis teórico, non? De linguaxe musical, vamos a dar clase de linguaxe musical, ou 45 minutos de instrumento, non. É outro tipo de formación, pois, informática musical, webinar, pois, aí podemos falar de produción musical, os rapaces tamén me preguntan, bueno, tú que eres youtuber ou tes unha canal de YouTube, como se fai para emitir en directo? Bueno, todo temas ou creación de contido ou postproducción, bueno, todos os temas que a xente pois que propoña, non, de facer. Entonces faremos, aparte das clases por videoconferencia ou presenciais, pois algunha clase en aberto. Entonces emitiremos por aquí, nas 3 plataformas, con, xa digo, igual que o comentario que me mandou Diego, bueno, teño máis comentarios, ahora vamos a ver quen comenta. Todos os comentarios que cheguen por aquí, bueno, pois podemos comentar pois dúdas que surjan. Teño de... que máis teño? De Latinoamérica, bueno, isto non sei quen é. Dice, hola, Dom, me saca de Latinoamérica. Bueno, aquí teño outro mensaxe, por exemplo. Quería saber se se podría facer un concerto en verán online. Bueno, todo é cuestión de velo, non? Entón, como digo, poden entrar mensaxes, podemos falar e interactuar entre nós en tempo real. Bueno, máis cousiñas, vamos a facer máis cousiñas. Que máis podemos falarvos hoxe? Ben, aparte do webinar que dicía que isto será en xullo, non? De facer clases online, non? Que todo o mundo pois que poida disfrutar delas, incluso con convidados. Bueno, tamén dicirvos que, como ben dicía ao principio desta breve sesión de presentación, que vos suscribades ás canles, tanto de YouTube como de Twitch ou de Facebook da Escola de Música.
porque se vos suscribides, pois poderemos facer que crezca as canles, que estas plataformas nos den maior promoción e axudas dentro dos servicios que ofrecen e así poder facer cousiñas novas que será pois para o ben de todos nós, non? Vamos alá ca presentación da programación que imos ofrecer en maio e xuño. Vamos a ver en pantalla. Aquí tedes a presentación pois, das actividades que imos ter. Vale. Decirvos que en maio e xuño o que imos emitir en directo e programas breves non de pezas musicais van ser as seguintes. Empezamos o 17 de maio, especial Letras Galegas, no que actúa o grupo tradicional da Escola de Música, todo isto ás 9 horas. Este será na canle de YouTube. O 28 de maio, de Perú Ortigueira. Bueno, isto de Perú Ortigueira é unha entrevista que, neste caso, me fixeron a min, pois, profesores de Perú, que eles, se nós estamos confinados en algunha parte deste curso, eles estuveron moitos máis meses confinados e, por ahora, ainda non poden facer actividade grupal, non poden facer ensaios en grupo. Entonces, pois, sempre, fixeron unha serie de conferencias, unha serie de intentar buscar distintos puntos de vista e axudas para poder desempeñar desde as súas casas, non? Pois todas as clases, non? E que non perderan, pois, digamos, as bandas, os coros e todos os grupos, pois nada, a actividade. Entonces, a entrevista que se fai aquí é de Perú Ortigueira, é unha pequena charla entre maestros de Latinoamérica, neste caso eu representando, pois nada, a España neste caso, o que falo basicamente, pois decir as pautas, non? E a filosofía na que nos enseñamos na Escola de Música de Ortigueira. Realmente eso. É dicir, en que nos basamos para ensinar, cales son aspectos transversais. E aquí falamos un pouquiño en profundidade do factor humano, non? Desde o que valoramos na Escola de Música de Ortigueira, que non é só ensinar música. Entonces, nese punto de vista humanístico, pois sí que é interesante a charla, non? Despois, seguindo, o 31 de maio, a Batuta, que este programa de actualidade, aquí sí que en directo por YouTube, Facebook e Twitch, o que falo neste programa será das novidades de cara ao curso do que ven. Entonces, o 1 de xuño, empezaremos unha serie de cas matrículas para o seguinte curso, e ese programa, o 31 de maio, está destinado exclusivamente a falarvos de proxectos da Escola de Música de Ortigueira. Está un mellor máis orientado xa non para o público en xeral, non? Senón máis orientado ese programa quizáis para a xente que estea interesada en estudiar na Escola de Música Ortigueira. Entón, ese programa xa digo que vai ser descubrindo e oxalá que teña que consigades, non? Para falarvos pois, de todo o que imos a facer na Escola de Ortigueira e, como ben dicía antes, temos comentarios en directo. Entonces, podedesme preguntar o que queirades. Poño o comentario en pantalla e respondo sen ningún problema. Sigo ca programación. O 4 de xuño temos o grupo de acordeóns tocando o Paso Dobre de Carballal. O 11 de xuño temos aquí Las Crónicas de Narnia, un grupo de evento madeira con piano, cuns fondos moi chulos que fixemos aí de cine. Temos aquí, un pequeno estudio, non caseiro, pero un pequeno estudio que, digamos, que emita, non? As técnicas que usan no cine. Entonces, con pantalla de croma, moitos focos, quedan os vídeos pois moi chulos. Despois temos o 18 de xuño, Piano Man, un dúo de piano e batería. E o 25 de xuño, tamén por esta canle, a Batuta, outra vez o programa este de actualidade. Aí ese programa o que falarei, ou se teño convidados, pois tamén falarán eles, será da programación que imos a ter en profundidade, unha programación que estamos preparando desde a Escola de Música desde xa e durante todo o mes de xuño. Estamos facendo grabacións, todo un traballo que o que me escoite que sea alumno da Escola de Música ben o sabe, pois imos emitir no verán. Desde xullo a agosto imos emitir unha serie de concertos, moita programación da Escola de Música que ides a disfrutar no verán, pero como estamos traballando nela, pois nada, fareivos o que digamos, públicamente, non? Pois as datas ese día 25 de xuño. Pouco máis que contarvos, decirvos que, que desde a Escola de Música de Ortigueira, a través das nosas canles, non? Tamén intentamos promocionar o que o Concello dentro das nosas posibilidades a nivel musical, porque, somos unha escola de música e, o que facemos é unha labor basicamente formativa, non?
Pero, bueno, se estades seguindo o programa, vistes que ao principio fixemos unha intro dun minuto para que a xente se vaya conectando, pois con imaxes do pobo, e tamén nos vamos despedir en todos os concertos e van salir en todas as grabacións dentro do posible, pois digamos que, bueno, a nosa terra, non? Vai salir Ortigueira, o municipio, distintas parroquias, bueno, todo o que puidamos promocionar a nosa terra. Despois tamén decirvos que temos este fin de semana, pois algo que vos quero recordar, vou poner aquí en pantalla, a ver se é posible. Sí, vamos a ver. Temos as letras galegas este domingo, o 17 de maio, ás 7:30, con entrega de premios, primeiro concurso de microrrelatos arroz, lectura das obras gañadoras e da memoria de Xelarias, actuación con Celso San Martín e Kiko Cadaval, e peche ca Escola de Gaitas cun grupo tocando o himno galego a través dunha formación. Entonces, desde a Escola de Música de Ortigueira, recordamos vos esta data que tan importante, non, para todos nós, bueno, pois convidándoos a que poidades pois acercarvos polo Teatro da Beneficencia e asistir a esta celebración das letras galegas. Como dicía antes, a nosa celebración, digamos, é a través dunha peza, pois o propio día 17. Bueno, e sen máis cousas, teño aquí, bueno, vamos poñer aquí. Non pido permiso, a xente que escribides, sabedes que vos podo poñer aquí en pantalla. Entonces vamos a poñer aquí a alguén de YouTube. Temos aquí a María Jesús Rodríguez. Gracias, Charlie, adelante. Gracias, María Jesús. Depois temos máis mensaxes. Diego, que está pensando no San Xoán. Vale, Diego, pois organiza o San Xoán, imos alá. E as letras galegas, pois acabo de comentalo. Bueno, pois moitas grazas. Simplemente para finalizar, acordarse de seguirnos nas redes sociais, por favor, de seguirnos para poder apoiar aos rapaces, ao noso alumnado. Bueno, e vímonos a despedir, como ben decía, pois con imaxes do noso concello. Sen máis, moitas grazas e vémonos por aquí dentro en Enco TV. Unha aperta.